Pro tempo da parolada desta tarde contamos nos nosos estudos con María Vázquez, que é profesora de Historia de Arte e Teoría da Imaxe na Escola de Arte Superior de Deseño Ramón Falcón de Lugo. Moitas grazas, María, por achegarte ata os nosos estudos. Hola, que tal? Ademais, María ven de gañar o seu título de doutora en Historia do Cine cunha tese titulada Unha mirada á escuridade, a traducción a imaxes do mundo de Philip K. Dick, unha tese que ven de ler na Universidade de Santiago. Nesta tese queres abordar eso, como son esas novelas deste pai da ciencia ficción, como se pasan ao cine. Pero ao principio da túa exposición falas que isto tamén acontece con outras obras literarias. Por exemplo, as adaptacións que hai de Shakespeare ao cine teñen todas a súa propia iconografía visual, por exemplo. Sí, pero aínda que teñen a súa iconografía e que teñen estilos diferentes, a temática sempre é a mesma. Por exemplo, eu empecé na teses abordando o problema das adaptación como traducción, non como unha especie de linguaxe visual, non de linguaxe falado. O que quería era explicar que, aínda que o aspecto visual fose diferente, a temática, había un hilo conductor por debaixo que unía todas esas adaptacións cinematográficas. En o caso das películas de ciencia ficción baseadas na obra de Philip K. Dick, pasa algo semellante. A temática é a mesma e a apariencia visual é bastante diferente, non? Como se pode ver nas diferentes películas que analizo aí. O sea, que hai un universo creativo, pero ao final sempre se está contando a mesma cousa, e o reto dos directores é conseguir coller ese espírito e leválo a ese medio totalmente diferente. Efectivamente, porque nas novelas ou nos relatos curtos é moi fácil distinguir o estilo de Philip K. Dick, o estilo literario, ou máis ben a ausencia de estilo literario, porque escribía a veces un pouquiño mal pola rapidez, non? A veces pola ausencia de transicións, pero é facilmente identificable para calquera dos aficionados á ciencia ficción que lles gusta o estilo de Philip K. Dick. Pero ao cine hai que traspasalo dun xeito diferente. Non se pode ler, hai que lelo cos ollos. Entón, esa lectura visual tense que facer a través dunha serie de claves de linguaxe cinematográfico, que son as que analizo precisamente. Vivimos en una cultura de adicción. Casi el 20% de la población puede ser clasificada de adicta. Y por lo que sabemos, solo existe una organización que trabaja para tratar de solucionar esta situación. Esa organización es nuestra patrocinadora, Nueva Senda. Notarán que apenas pueden reconocer a nuestro invitado, porque lleva puesto lo que llamamos el traje mezclador. Se trata del mismo traje que lleva y que de hecho tiene que llevar durante casi todo el día mientras trabaja por el cumplimiento de la ley. Cuando este hombre, a quien llamaremos Fred porque ese es el nombre en clave que utiliza mientras está de servicio, se pone el traje mezclador, ni el detector de voz o de facciones más sofisticado del mundo podría identificarlo. El traje mezclador se compone de aproximadamente 1,5 millones de fracciones de imágenes de hombres, mujeres y niños de toda clase, que convierte a aquel que lo lleva en el ciudadano medio del futuro. Este corte é dunha peli que ten o mesmo título que a túa tese de doutoramento. Sí, é unha mirada á oscuridade, unha película que fixo Richard Linklater no ano 2006 e que é a adaptación dunha novela que se considera unha novela realista de Philip K. Dick, aínda que eso que acabamos de escoitar non parece moi realista, non? Non, a verdade que non. De feito, ese é o elemento discordante ca realidade cotidiana que aparece na novela. Os traxes mezcladores, estos son a maneira de camuflarse que teñen os axentes especiais antidroga, non? É unha película moi interesante, moi ben feita, que utiliza animación rotoscópica. É dicir, que se debuxan os fotogramas por riba das actuacións dos actores. E realmente é moi recomendable de ver e de analizar. Queridos ointes,
Quen estades a escoitar estas verbas me coñecedes de hai moitos anos. Semana a semana, eu, a boa de Einstein, veño viaxando no meu teletransporte dende o alén ata os estudios de efervesciencia. E ali dedícome a dar vida ás entrevistas aos científicos e científicas que visitan o programa. Aínda que as miñas cuestións poidan parecer inxenuas ou irrelevantes, esconden unha gran ansia de coñecer e de curiosidade. En tantos anos a miña voz vacilante xa se converteu en familiar para moitos de vós. Xa sabedes como penso e que cousas me gustan e cales non. E pensades que me coñecedes, non si? Esta tarde aprenderedes que a realidade nunca é como a escoitamos. Space. O espazo. The final frontier. A última fronteira. Estas son as viaxes da nave estelar Enterprise na súa misión permanente de explorar novos e descoñecidos mundos, de buscar novas formas de vida e novas civilizacións, de ir audazmente onde ninguén ten ido xamais. Non sei que me pasou, Manuel. Boas. Estou un pouco marreada. Ui, tipo unha especie de experiencia extracorpórea. Pois ten que miralo, Sí, teño que mirarmo. Mira, ai, María, que ben que esteas aquí. Gústame moito o tema da tua tese, pero como escollestes este tema? Non flipou o teu director de tese? Un pouquiño. Sí, un pouquiño, porque cando presentei as propostas para facer a tese, obviamente lle dixen que tiña tres opcións. Unha era o western. Toma! Sí. Outra eran as películas de chinos. Bueno, eu son fan teu xa de agora mesmo. Gracias. Esos temas son interesantes, Claro que Manuel, sí. non eses que traes, tío, programa. Non vou dicir nada. E o último eran os marcianos, claro, as adaptacións das novelas de Philip K. Dick en cine. E o home se me quedou mirando con cara así de perdón, ao final decidiu que as adaptacións de cine de ciencia ficción, porque ademais é o profesor Ángel Luis Hueso Montón, o primeiro catedrático de Historia de Cine que hubo en España, por certo, e que é un fan declarado de Blade Runner, entón non puido escoller outra cousa. Mira, agora que falabas de Philip K. Dick, entre nós, eu penso que está un pouco pirrado, non? Digo está porque está no alén, que é onde veño eu, non? Pero en vida tamén estaba así un pouco pirrado, non? Alá está pirrado de todo. É moi amigo de Galileo, e, bueno, cando saen xuntos fan... Uf. Bueno, María non pode coa risa. Sí, bueno, Galileo ten un problema que bebe, eso xa o sabe todo o mundo. E Philip K. Dick, non sei, contanos. a ver, non digo que se bebera auga dos floreros, pero casi. Sí que tiña unha serie de problemas. De feito, o proceso máis interesante foi analizar un pouco a súa biografía, correspondela de algún xeito ca súa obra. É dicir, como cada vez que aparecían unha serie de temáticas, unha serie de paranoias, e nunca mellor dito, creo que esa é a palabra, tiñan que ver con acontecementos da súa vida. Era un home que non sei moi ben se estaba trastornado ou cría que estaba trastornado. Eso sí que non... Se trastornaba porque cría que estaba trastornado ou algo así. De feito, ele estaba convencido de que era esquizofrénico, pero non o era. Pero sí, gustaballe un pouco ese mundo, non? Penso que, esa é unha opinión personal, obviamente, era unha persoa extremadamente sensible ao entorno. Entón, todo aquilo que lle afectaba moito causaballe unhas sensacións moi virulentas. E iso facíalle creer que estaba tolo. Ten carácter autobiográfico algunhas das súas obras? Sí, moitas, sobre todo as da época final,
sí que teñen un carácter autobiográfico, pero, de feito, aínda os relatos curtos máis sinxelos da primeira etapa nos que trata sobre o tema da realidade, porque ese é o tema principal. Si o que estamos vivindo é real ou non, pois ao mellor non estamos nin siquiera aquí, estamos no alén, como di aquí a Boiña. Hai que dicir que na túa tese de doutoramento xa o presidente do tribunal no Paraninfo da Universidade de Santiago, o primeiro que dixo son unhas verbas que a min me deixaron impactado, que foi: vostedes pensan que estamos neste Paraninfo da universidade, pero a realidade non sempre é o que parece. Que cachondo. Literal, literal. Eu nunca vi unha tese de doutoramento así, Sí, é moi especial por moitas cousas. Alguna máis a diremos despois. A verdade é que o presidente do tribunal é un home encantador que ademais recolleu o espírito da tese dun xeito fantástico e rematou incluso a súa exposición lendo a parte final das conclusións da tese. Dixo que era o mellor que se podía, como se podía rematar a sesión. Sí que se contaxou un pouco desa dúbida acerca de que é a realidade, non? Que plantexo é unha tese e como se pode traducir se o que é real ou non en imaxes, e como darlle a xente a sensación de que da dúbida da realidade. Quiero que sepa que no puedo ponerle nuevos iris. Por favor, no lo toque, porque los escáneres leerían el nuevo tejido, las alarmas se dispararían y esto se llenaría de hombres armados. Lo que intento decirle es que tendré que sacarle los ojos completamente. Lo sé. Y cambiarlos por unos nuevos. Lo sé, pero me guardaré los viejos. ¿Por qué? Son un recuerdo de mi madre. Minority Reports, outra das pelis que analizas, en a que incides nesto, no de que é a realidade, non? Sí, porque o protagonista está convencido de que vive nunha sociedade, nun mundo determinado, atopa traumáticamente, todos os personaxes de Philip K. Dick atopan de xeito traumático que a realidade na que viven non é tal. En este caso, este corte está moi ben traído porque o que lle fai descubrir que a realidade non é a súa é que se ten que cambiar de ollos, é dicir, ten que facerse unha cousa que non sei se se pode facer ou non médicamente, que é un trasplante de ollos, e porque a sociedade está controlada pola lectura de iris para os accesos ao transporte público ou aos edificios institucionais. Entón, ten que agochar a súa identidade cambiándose de ollos. Xusto no momento en que se cambia os ollos, empeza a ver realmente o que pasa, non? Que é unha especie de metáfora do que nos dice Dick, non? Era un home que estaba moi influenciado por as filosofías do mundo antigo, principalmente polo taoísmo e polos presocráticos. Por certo, que agora volven a estar de moda con eso de que as ondas gravitacionais soan, non? Dándolle a razón a Pitágoras, dicindo que as esferas tiñan música. O son das esferas, exactamente. Sí. Ese enfoque non o pensara eu. Pois sí. Philip K. Dick era un fan absoluto dos presocráticos, máis concretamente de Heráclito de Éfeso, que decía que a realidade é todo unha falacia. O sea, todo o que vemos é mentira. Non o que pasa que as formas nos impiden ver esa estructura que subxace ao mundo visible, non? Con Phil K. Dick entramos nunha época no que a ciencia ficción ten a súa época dourada, non? Incluso en Estados Unidos viñamos eso do Pulp Fiction, no que eran novelas baratas. O sea, son as novelas baratas de usar e tirar, e xa empeza a convertirse en literatura, inda que literatura sempre foi, pero quizáis é nese punto, non? Sí, de feito, as súas primeiras obras, os seus primeiros relatos curtos estaban publicados nesas revistas pulp, non? En Amazing Stories ou en Wonderful Stories. Esos relatos eran relatos máis inxenuos, non? Máis o que se conocía como space opera, é dicir, aventuras espaciais, non? Como Star Trek, pero... Isto sería equivalente en videoxogos, os videoxogos de disparar e matar sin máis, sin historia, sin tramas, sen nada. Pero nos anos 60 comeza a escribir xa dun xeito un poquinho máis elaborado, e as súas novelas entran no que se coñece como a Idade de Ouro da ciencia ficción. ¿Hacer qué? Mudarnos a Marte. Cariño, ¿por qué te propones estropear una mañana maravillosa? ¿Por qué no lo piensas? Cariño, ya lo hemos hablado muchas veces. Odiarías vivir en Marte.
Es seco, feo, aburrido. Y por si fuera poco, podría estallar la revolución en cualquier momento. Cohen dice que es solo un pequeño grupo de extremistas. ¿Y tú te lo crees? A verdade é que un almorzo como que podemos ter aquí na Terra todos os días, ler as novas, comentar onde imos estas vacacións, onde nos toca ir. Tía, esa é outra das claves que esas raíz cuadrada que faz do importante aí de Philip K. Dick para levar o cine, o cotidiá. Sí, efectivamente. Dentro das claves temáticas da obra de Dick, a primeira é o cuestionamento da realidade, desde logo, pero o segundo que as situaciones son cotiás sempre. É dicir, os protagonistas sempre están na casa, facendo traballo, ademais traballos que non son nada espectaculares. Quero dicir que son mecánicos ou que son oficinistas ou vendedores de seguros nas súas obras, me refiro. Nas súas películas teñen un poquinho máis de glamour. Sí, son así máis heróis, non? Sí, eso. Detectives. Sí, unha cousa desas, non? Un pouco salvadores da humanidade. Pero sí, efectivamente, é unha realidade como a que podamos vivirnos todos os días, cando nos levantamos, almozamos, escoitamos a radio, pero que nun determinado momento cambia. Acabas de dicir unha cousa importante, cando escoitamos a radio. Sempre, porque a radio é importante. E resulta que esta tese de doutoramento dixemos que tiña varias cousas especiais. E no seu acto de lectura, defensa e mantemento, que é un acto solemne, o acto académico máis solemne que hai, que é acadar o título máis importante, que é o de doutor, sorprendeches... Coido, que a propios alleos, ao propio tribunal, fixeches o teu estudo teórico destas claves de como se cambian de linguaxe as novelas de Philip K. Dick ao cine e dixeches, bueno, esta é a teoría, pero eu non me quedo na teoría, eu vou facer a práctica. E a práctica foi que estreaches mundialmente un corto no que colleches todo isto que aprendiches na tua tese de doutoramento e dixeches, mirade, vou facer isto das claves. En ese corto, a protagonista es ti. Sí, bueno, a ver... E ademais hai a radio. Sí, claro. Teño que explicar un pouco. Eso foi unha ocurrencia que tiven para a exposición da tese, para defender os seus presupostos, porque un dos capítulos do meu traballo, sobre todo o último capítulo, é como se reflicte a influencia de Philip K. Dick en películas que non están, digamos, baseadas oficialmente en relatos seus. Esas películas reflexan de algún xeito o mundo de Dick porque utilizan unhas claves que son claves temáticas e claves de linguaxe audiovisual. Eu pensei que sería unha boa idea rodar unha cortametraxe cun guión que escribín eu, por certo, intentando recoller todas esas características. E sí, a estrela mundial, o da estrela mundial foi un pouco exagerado porque o que estrenamos foi unha premontaxe. Bueno, unha premier. Sí, foi así unha especie de... Desbeta aí. Tivo moi boa acollida e eso pois nos anima, non? Eu fui unha guionista, produtora, un pouco de diseño de producción, e despois contei ca axuda de varios alumnos, exalumnos realmente, estaban todos aprobados, Quero decir, non me axudaron para subir a nota, que son Bruno Martínez e Antonio Pereira, por certo que está nominado para os premios Mestre Mateo para mellor dirección artística por Lobos Sucios. Isto é para que votedes. Antonio Pereira. O meu amigo César Goldi coñece a Antonio Pereira. Pois sí. Pois exalumno meu e diseñador de produción. Porque nese corto, incluso hai un momento que parece que te estás enfrentando ao tribunal da túa tese e que non é o que parece. O sea, todo cambia. Todo cambia, efectivamente. Eu quería situarme a mí mesma no acto de defender a tese e de realmente de cuestionar a realidade, que eso é do que vai a cortometraxe. Año 2078. Una colonia minera en el planeta Sirio 6b. Durante los últimos 50 años, el grupo económico nuevo, el GEN, ha controlado la industria minera en todos los sistemas solares conocidos. Hace 20 años, en Sirio 6b, el GEN descubrió la solución a la crisis energética que frenaba el desarrollo terrestre. Berinio. Pero pronto se dieron cuenta de que la extracción de berinio conllevaba dosis mortales de radiación y contaminación atmosférica. La Alianza, una federación formada por mineros y científicos, exigió el cese inmediato de todas las operaciones mineras.
La respuesta del GEN fue la de declarar la guerra incondicional y sin tregua. El conflicto entre la Alianza y el GEN ha originado una nueva guerra fría en la Tierra, pero hasta la fecha la lucha armada se ha limitado al planeta Sirius 6B. Eu cuido que esta clave non sei se é a máis a que é menos ciencia ficción, porque son os poderes fácticos, ocultos, os intereses económicos, é dicir, eses mundos que se manexan detrás porque hai alguén que move uns fíos. Sí, hai que ter en conta que Philip K. Dick realiza a maior parte da súa produción literaria nunha época na que os Estados Unidos están sumerxidos na Guerra Fría. É unha época de paranoia ideolóxica, de persecución ideolóxica incluso en Estados Unidos, que el sufre de algún xeito porque vive nun entorno moi izquierdista, si eso pode ocurrir en Estados Unidos ou pudo ocurrir algunha vez, que o entorno da Universidade de Berkeley en San Francisco. Entonces hai unha serie de intelectuais que son cos que se relaciona e que de algún xeito están investigados polo FBI. Entón, ele está convencido de que os gobernos, máis concretamente o goberno dos Estados Unidos, manipula as comunicacións, espía a seus cidadáns, e que a maior parte das desgracias que poden chegar a ocurrir no mundo, desde guerras a enfermedades, teñen a súa orixe en manipulacións dos gobernos e en conspiracións das corporacións comerciais. O sea, que para a vida de Dick casi era importante que o FBI lle espiara, non? Sí, e de feito o espiou, e hai unha anécdota interesante que un dos axentes do FBI que o foi interrogar por causa das súas amizades co sector izquierdista, pois al final acabou sendo amigo seu e ensinou a conducir. Ah, mira. Si non, era un personaxe. Mira, que antes me quedé con que decías antes, porque as películas que están baseadas nas obras de Philip K. Dick son de sobra coñecidas, pero quería que me comentaras algúns exemplos de esas películas que directamente non están baseadas nas súas obras, pero que un pouco están como impregnadas que non o do mundo. Sí, que non o recoñecen oficialmente. Home, a máis salientable penso que o show de Truman, de Peter Weir, porque o seu argumento é casi literalmente unha das súas novelas. Tempo desarticulado se chama esa novela de Philip K. Dick, na que reclúen ao protagonista nunha especie de museo que imita unha vila americana dos anos 50, donde todo o mundo está compinchado para que él non saiba que está vivindo ali. O sea, que é unha temática bastante parecida. Sí, bastante. Sí. Hai algunha española? Pois sí, hai unha que vamos, a min me pasou cando fun vela ao cine, a min e moitas máis persoas que lles gusta o mundo de Dick, que cando saín de ver a película de Amenábar Abre los ojos, pois dixen que boa adaptación de Ubik. Ubik é unha das novelas máis famosas de Philip K. Dick, que nunca foi levada ao cine porque é un pouco complicada, pero eu quedei encantada, dixen, isto é unha boa adaptación. E moita xente pensou o mesmo. Pero nos créditos non nos créditos lle preguntaron directamente a Amenábar. Eu intentei poñerme en contacto con él precisamente para recabar a súa opinión e poñela na tesi, pero non foi posible. Bueno, a mellor está vivindo nun mundo virtual. Non sei, pero no mundo real é todo unha ceremonia da confusión. Estos artistas o mellor sería para participar ao mellor guión original ou unha cousa destas. Non sei, el dixo que nin el nin Mateo Gil, que é o guionista, pois baseáronse para nada na obra de Ubik, ten varias coincidencias. Falabas das claves visuais a hora de levar estes mundos ao cinema. Estaban as claves temáticas, non? Ese cuestionamento da realidade, situacións cotiáns, os intereses políticos económicos, ese mundo que é un mundo retro, que nos soa, que teñen cousas moi modernas, con cousas moi arcaicas, pero logo visualmente, por exemplo, está o título da tese, non? Esa mirada oscura, o sea, decir, esas luces baixas, apagadas, eses planos, esa produción artística, é aí precisamente unha das claves. Sí, porque
A ver, é unha das coincidencias que se poden atopar en case todas as adaptacións cinematográficas da obra de Dick é a clave baixa. A clave baixa é a utilización de imaxes que están máis preto do negro que do blanco, non? E que crean un ambiente intimista. Ao primeiro é intimista, pero despois tamén é un ambiente de misterio, non? De que non se sabe moi ben que é o que hai. Hai que ter en conta que os tonos oscuros, o negro é o color da tristeza, non? Da melancolía. De feito, melancolía significa humor oscuro, non? É humor triste. E nas películas, por exemplo, o referente que é Blade Runner, a clave baixa é unha presencia total. Por que? Eu penso que nos desenvolvementos temáticos da obra de Dick o principal que é o descubrir que a realidade non é tal. Cando ti descubres, a mí non me pasou aínda, pero pódeme pasar. Pero cando ti descubres que o mundo no que vives non é tal, non é certo, é unha falacia, como se viviramos en Matrix, que é outra das películas, por exemplo, que recolle, non? Esa influencia de Dick. Ten que ser un shock. E tes que ter unha sensación, unha continuas emocións dicindo, pero entón, onde vivín ata agora? Ese shock está reflexado, penso eu, a través da clave baixa e a través tamén da planificación dun cuadre. Quero dicir, para saber o que pasa dentro dunha persoa hai que acercar moitos planos. Hai que utilizar os planos cortos, planos medios, primeiros planos, movimentos envolventes ao redor das personaxes para poder describir de algún xeito como eso que do que están sendo conscientes lles afecta. Se algún de vos queredes algún día coller o mundo de Philip K. Dick e leválo ao cinema curto ou outros medios, como pode ser un videoxogo, tedes que facervos cun exemplar de Unha mirada á escuridade, a traducción en imaxes do mundo de Philip K. Dick, de María Vázquez, que nos acompañou esta tarde en Efervesciencia. Moitas grazas por achegarte, e coido que daqui poden surdir cousas, porque a nosa ciencia ficción préstanos moito, moito. Sí. Pois moitísimas gracias. Tranquilos. La actualidad pasa por la sala de la Audiencia Nacional, donde comenzará el juicio por fraude, apropiación indebida y evasión de capitales, que ha levantado expectación. Hey, hola, ¿qué tal? Hoy es tu gran día, ¿no? Hombre, ya lo sé que lo es. ¿Tienes todo listo? ¿A que sí? Te tienes que acordar de la empatía, los universos paralelos, las conspiraciones, los viajes en el tiempo, de la realidad, eso es. ¿O es que acaso piensas que estás escuchando algo que no es real? ¿Pero qué? Anda, venga, sal ahí fuera y demuéstrales cómo se traducen esas ideas en imágenes. Suerte pequeña. Además, tendremos que centrar nuestra atención en el nuevo intento de la Unión Europea de frenar el continuo flujo de inmigrantes que intentan llegar a Europa a través del Mediterráneo.